E hoxe en Clave Social falamos tamén de cultura, porque o humor é cultura e a cultura ás veces pode ser solidaria. Esta fin de semana en Culleredo, o vindeiro sábado, temos ni máis ni menos que un dos humoristas, dos artistas. A mí non me gusta dicir só humoristas, porque Pepo Sobos é moito máis que un cómico, que un actor, aínda que el sei que presume de ser cómico, pero cumple 25 anos de carreira sobre os escenarios e o fará pois por unha xira por toda Galicia e que lle trae a Culleredo entre unha das escalas, das paradas técnicas. Vai estar o sábado a partir das 8, pero que ademais, decía, hoxe falamos do tema en Clave Social, porque a recadación será para financiar as actividades de Alcer, e lóxicamente, pois isto hai que decirlo moi alto, porque pois un detalle por parte de Pepo que pois tamén pois axude, contribúe a unha grande causa. Pepo Suevos, que tal? Moi bo día. Hola, bo día, como estamos? Antes que nada, gracias por atender a chamada da Radio Culleredo, agradecemos yo especialmente. Bueno, por favor, un placer. Que quero a Culleredo, parece mentira. E que se sinte cando un di, caramba, levo 25 anos aí sobre as tabuas? Pois, sobre só, síntese que che dan as rodillas e o lombo, porque quere dicir que xa van moitos anos encima e que vamos pa maiores, pero bueno, é un orgullo, a verdade, é un orgullo porque tal como están as cousas hoxe en día, a posibilidade de dedicarse a algo que che fai feliz, co que pasas ben, pois non é fácil. Eu, como en moitas cousas na miña vida, pensei que o meu paso por o mundo do artisteo ia ser efímero, ia ser unha cousa puntual, e ao final, pois parece que atopei o meu sitio, que hai moita xente con moito máis talento que a min que non consigue vivir disto, pero eu tive a sorte, ou deron os factores axeitados para que 25 anos despois sigamos traballando, ademais a un ritmo casi tan alto como nunca antes, ou seja, que moi contento, a verdade, moi contento por esta efeméride. E decía Pepo aí un momentiño, bueno, xente con menos talento que a min está aí e tal, e está fora, pero para chegar e para manterse e estar aí, por algo estarás, non? Digo eu. Bueno, sí, supoño que ao final pues acaba caendo un pouco en graza o que faz, tamén intentas formarte, estar ao día, darlle a xente o que quere, buscar un pouco as claves, e unha vez que te metes na hallada, pues sí que vas descubrindo un pouco os mecanismos para seguir, pero xa che digo, hai moita xente que quedou no intento e a mí dame rabia, porque teño ás veces a sensación de que esta profesión vai a menos, de que non hai remuda, de que non ven xente nova por detrás sacando excepcións moi contadas. Hai unha remesa de, ao mellor, 15 cómicos galegos que levamos moitos anos, pero non estou vendo caras novas, e dame un pouco de rabia tamén. Entón, bueno, sei que é complicado apostar ao 100% por dedicarse a isto como modo de vida, pero, bueno, eu animo a xente a que o intente, e polo menos no meu caso sí que se puido, así que desde a miña experiencia hai que darle para diante. E imaginaba Pepo cando se meteu, bueno, cando pensaba que vou ser de maior, non? Meterse no mundo do espectáculo, eso se leva dentro ou foi unha cousa que foi xurdindo? Bueno, hai varias cousas. Mira, eu son fillo de marino, eu son de Ferrol, meu pai era militar, e en Ferrol parece que hai unha obsesión, agora xa non tanto, pero na miña época había unha obsesión coa continuidade xeracional dentro das Forzas Armadas, non? Entón a pregunta típica cando eu tiña 7 ou 8 anos era: e ti de maior que vas ser? Mariño, como teu pai? E eu, unha vez a unha señora, contestei un pouco farto desta pregunta, e sobre todo non sabendo o que ia facer da miña vida, eu contestei: no, eu vou ser actor, porque se son actor podo ser un día mariño, outro día podo ser policía, outro día podo ser médico, outro día podo ser garda civil, outro día podo ser delincuente. Entón, son moitas profesións e moitos oficios os que me vai permitir, pero eso foi unha anécdota, unha broma así, feita á caída, para vacilar un pouco a señora, e mira, tío, que son as cousas que pasan os anos, e aí estou metido. E a verdade é que, pois digamos que a intención sempre a levei dentro, pero claro, do teatro, a comunicación, a radio, todas estas cousas que eu facía xa de pequeno, sempre se tomaron como unha afección, como un hobby, non un ocio. E na xente que nacimos nos 70,
dos hobbies non se vivía. O hobby era para pasar o rato libre, e o que había que buscar para gañar a vida eran carreiras, títulos universitarios, sacar oposicións ou facerte xente de éxito en empresas poderosas, co cal a min desde a casa un pouco se me negou ese camiño, pasaba igual co baloncesto. Eu era un gran xogador de baloncesto, que en algún momento tivemos a tentación de pensar que igual podía vivir diso, pero, bueno, entre que quedei pequeno ao final e todas estas mensaxes negativas, pois abandonei-no tamén como forma de vida, xa non o plantexei. E co teatro e a interpretación pois foi parecido, pero despois a vida dá voltas e un descubre que se pode vivir casi de calquera cousa. Quero dicir con isto que non só para vivir, por exemplo, do teatro tens que ser un actor de éxito, sino que tamén pode ser un iluminador, pode ser un dramaturgo, pode ser un sonidista, pode ser un escenógrafo, quero dicir, pode ser productor. Hai un montón de postos de traballo en todos os sectores que ao final poden facer que ti vivas de algo que te satisface. E no meu caso, bueno, pues, estou un pouco diante das cámaras ou en riba do escenario e é moi recoñecible, pero eu creo que hai moita xente que vive do mundo do espectáculo de maneira máis anónima e tamén están felices como a min. Ou seja que sí que había, por concretarte, sí que había xa un trasfondo, e aínda que ao principio non pensei poder vivir desto, pois cando chegou o momento, cruzouse a oportunidade e aferreime como a un tolo. E hai que ter, evidentemente, pues esa vocación e ese carácter extrovertido, porque decía estar diante, non detrás, como outras profesións relacionadas co arte, pero sí estar detrás e ser a cara que todo o espectador sempre identifica. Eso implica, como digo eu moitas veces cando falo de todo tipo de arte, espirse un pouco diante do público, non? Ese pudor ten que quedar fora, claro. Sí, eso sí que ven de serio un pouco, non? A cara dura, as ganas de contar historias, ese momento de cea de equipo de baloncesto, por exemplo, no que acabas concitando toda a atención do resto dos compañeiros porque estás contando que che pasou pola noite con certa coña, pois sí que no meu caso ven un pouco de serie e ademais son un tipo que ten moi pouco sentido do ridículo, co cal non teño ningún problema en amosar incluso os meus estados de ánimo cando estou actuando, de que sempre tiramos pola comedia, pero por veces pois un está un pouco máis encabuxado con alguna cousa, ou ten un momento máis baixo de en canto a moral ou que sexa, pois esas cousas tamén as utilizamos, xogamos con elas e hai que enseñarse como un é, porque por exemplo no monólogo, inda que non facemos personaxes, polo menos eu non me parapeto detrás de outro nome ou dunhas gafas ou dun bigote. Eu son Pepo, e o que pasa que é un Pepo un pouco máis extremo, ao mellor na forma de expresarse ou na forma de pensar, pero non deixo de ser eu. Entón, evidentemente, sí que hai que poñer moito de min e fago encantado da vida, porque eu creo que a xente tamén lle gusta. Entón, aí agora xa non podemos volver atrás, creamos un estilo e vamos con todo. Estes 25 anos de carreira, dos que nos falabas, evidentemente, vai un facendo amigos, por o espectáculo se chama Pepo Suevos and Friends, Pepo Suevos e amigos. Se fan moitos amigos no arte, no espectáculo? Pois mira, eu teño a sorte de que non, polo menos inimigos non teño. A ver, claro, que eso tamén está ben, Eso tamén é importante. Sí, é un principio. Bueno, eu digo porque hai casos, e de feito son casi sempre os que predominan, casos de xente que fan sociedades ou que empezan a traballando xuntos e que en algún momento as cousas se torcen e iso acaba derivando nunha enemizado, nun afastamento entre eles que vai moito máis ao lado profesional. E claro, eu nunca tive un dúo cómico, un trío ou unha compañía de teatro como tal, pero si fui facendo cousas con moitos compañeiros e a verdade é que sempre moi ben. Creo que hai unha sintonía tremenda en xeral, non só no meu caso, sino en xeral na comedia galega é moi habitual ver colaboracións entre
entre colegas e ademais que se van mesturando uns con outros, pois agora dame a cabeza, xúntese Carlos Blanco con Touriñán Touriñán, por non? un Sí. lado, Sí, sí. pero por outro lado agora hai un espectáculo todos os anos por decembro que fai David Zamor con Javier Veiga e con Robert Bodegas. Entón, por outro lado, eu este mesmo ano teño unha cousa negreira con Osvaldo Digón e Federico Pérez, pero tamén podes ver a Federico Pérez con Touri, podes ver a David Zamor con Carlos Blanco, podes ver a min con non sei, con Arancha Treus e con Jamín Abuí. Entón, está moi guai porque temos un bo rollo en xeral. Evidentemente, sempre hai algún punto de fricción entre algunha xente, non se pode falar de unha balsa de aceite a todos os niveis, pero en xeral, e eu concretamente, pois, teño moi bo rollo, estou moi contento porque as miñas amizades de feito están dentro do gremio. Paso tanto tempo con eles que as amizades que eu fixen na miña vida por outras cousas, pois non lles dedico tanto tempo como lles dedico aos compañeiros de profesión, que sempre andamos a regalar cousas por aí. Pero neste caso concreto, que me diste a actuación do sábado, o Anfrens, é porque lle vamos dar aí, como facían os toureiros, vamos dar a alternativa a un par de persoas para que saian tamén á escena e proben as súas cualidades como monologuistas. Que o que falábamos antes de que eu boto de menos a sucesión e de que haxa un pouco de canteira, pois como eu chego a facer esta actuación por medio de Freddy Saborido, que é un colega, un actor espectacular, que está tamén metido en Alcer e que ten moitas inquedanzas no mundo cultural, pois falamos de que ao mellor era tamén unha boa oportunidade para que ao mellor el, aquí non vou desvelar porque non quero fazer spoilers, pero ao mellor el, ou ao mellor outra persoa, ou ao mellor outra xente distinta, ou ao mellor un político, ou ao mellor un enfermeiro, non sei, ao mellor hai xente que sae a actuar e facemos unha especie de micro aberto para que a xente probe as súas dotes. Entón, por iso é Anfrens, porque eu teño deseñado como un espectáculo completamente aberto. Así que eso xa é un aliciente máis para que a xente vaya en masa. E, por certo, agora nos metemos en eso porque vamos a animar a moita xente a que acuda, porque a parte do espectáculo, evidentemente, despois por riba, pois ten un fin benéfico, pois que máis, que excusas hai para non ir, pero evidentemente decías, bueno, falta esa ver como queda esa sucesión, ¿no? O mellor é que hoxe hai xente que o mellor lle dá un pouco de dar ese paso lle custa, porque non sei se é fácil facer humor hoxe en día con tanto límite que nos poñen o que nos poñemos, que a sociedade que antes éramos, ou eu tiña a sociedade por máis aberta, parece que últimamente non é tan fácil facer humor, non? Bueno, a ver, as evolucións están para que nos adaptemos a elas, non? Entón, eu creo que a sociedade vai evolucionando para ben en determinados aspectos que antiguamente, pues, non sei, por dicir algo concreto, o tema do machismo, por exemplo, pues, vais avanzando de forma lenta, pero eu quero creer que segura, se hai 20 anos se facían uns chistes de completo corte machista, pois a día de hoxe posiblemente sexa causa de ingreso en prisión, facer algún chiste que se facía hai 30 anos, non? Entón, hai que evolucionar, evidentemente. Despois, hai que ser autocensor no sentido de non facer algún tipo de humor. Bueno, eu aí eu confiaría na liberdade de expresión de cada quen. O sea, os límites que hai, para min, son os límites da legalidade. Se ti saes facendo apoloxía de terrorismo, por exemplo, pois evidentemente por moito que sexa para facer rir, ou faz dunha maneira que queda moi clara, e non hai lugar a equívocos, ou é unha cousa que eu non me metería a facer, obviamente, porque aparte de que non é unha mensaxe boa, tampouco é legal, co cal se te mete no xardín. Pero eu creo que os límites tal como estamos falando últimamente, eu creo que teñen que ver máis que nada co bo gusto e con facer bromas con determinadas cousas que antes eran moi recurrentes e hoxe en día intentan evitarse. Pero eu a verdade que non lle escapo a ningún tema, O que pasa que
creo que tens que ter a suficiente cabeza e suficiente inteligencia para non facer ninguna estupidez. Pero outra cousa é que calquera tema que apareza, pois o tomas con humor, porque de feito hai cousas que se non as tomas a risa acaban coa cabeza, E o humor moitas veces, como dices ti, precisamente a intelixencia parte de aí, non? De como rirse das cousas, pero de xeito intelixente e tamén con respeto, que é un pouquiño que o que decías, bueno, vamos a un pouquiño a fariña antes de rematar, porque decíamos o espectáculo desta fin de semana, o sábado 8 da tarde, servicios múltiples, bueno, pois vai ser pois a beneficio de Alcer. Que podemos decirlle á xente que aínda dice, oi, non sei se poderei ir, a ver, teñen que ir, que lles dice Pepo Suevos? Eu digo que teñen que ir porque non hai mellor plan para un sábado ás 8 da tarde que ir botar unhas risas. Eso para empezar, porque todo o mundo se queixa de que a sociedade vai mal, de que non hai traballo, o clima está cambiando, agora hai enfermidades novas que están acabando con nós, o sea, todo o mundo é a queixarse, pero para coller e botar un par de horas de desconexión e de risas e de tal, se dixen un par de horas porque, como non sei o que pode pasar, ali non vamos marchar mentre que deixar sen rir, o sea, que vamos a estar de que ría polo menos unha vez todo o mundo dos que van de público. Pero que evidentemente unha actuación de comedia sempre é recomendable, incluso a nivel terapéutico. Eso por un lado. Por outro lado, a finalidade pois é solidaria, porque esos fondos van ir destinados a algo tan importante como a doación de órganos que salva tantas vidas en lo que somos tan pioneiros en España e en Galicia concretamente, co cal como sabemos que os cartos públicos nunca chegan a todo o que deberían de chegar, pois temos que buscar outras maneiras de financiar as cousas de interés xeral. Pareceme maravillosa esta, que a cambio de unhas risas pois aportes uns cartos á investigación e ao funcionamento de un ente como Alcer, non? Que tanta cousa boa está facendo. Despois, vamos dicir tamén que se non se pode ir tamén hai fila cero, porque claro, é o que quero que a xente vaya, pero o aforo tampouco é ilimitado, hai unhas prazas, entón esperamos que esas prazas se cubran sobradamente e que incluso quede xente fora, pero para a xente que quede fora, que non queden coa espiña clavada de non ter colaborado con Alcer, hai unha fila cero para poder aportar tamén o que cada un entenda, así que, está aberta a posibilidade de botar unha man, incluso non asistindo á actuación. Pero nós desde aquí, como vos coñecedores dos efectos beneficiosos da risa, pois animamos a que a xente vaya, porque vai ser unha cousa criminal. A parte, non sabemos o que vai pasar, porque eu nesta xira, como son 25 anos de carreira, son 25 actuacións, eu estou dedicando cada actuación a un ano. Empecé co 2000 e vou acabar co 2025. E o que nos toca este sábado é o 2017. Entón, vamos coller cousas que pasaron no 2017 e vamos intentar facer chistes con elas. A ver que pasa. Vai ser maravillosamente ben, pero o que está claro que non sabemos o contido, porque vai depender do que nos conte a xente que lle pasou a eles no 2017, do que eu mire antes de empezar que pasou en 2017, porque tampouco teño claro. Entón, pois con esas cousas armamos un espectáculo e pasámoslo de carallo, así que creo que paga a pena ir a verlo en directo, de primeira man, e desde aquí convocamos que a parte da entrada, 10 euros, por favor, a xente que fuma xa gasta eso menos de 2 días, por exemplo. A xente que toma copas por aí xa non lle chega para unha copa no sitio de éxito, xa non lle chega con 10 euros. Entón, vamos a destinar os cartos para cousas máis valiosas. Pois que pode ser máis valioso que nese caso, colaborar con unha grandísima causa e, ademais, pois con un espectáculo de altura con Pepo Suevos e amigos, Pepo Suevos and Friends, este sábado ás 8 da tarde en Servicios Múltiples. A Pepo, moitísimas grazas por atender a nosa chamada, que sabemos que, que é difícil ás veces para os artistas pois poder ter tempo para atender a todo o mundo, e nos quedamos moi agradecidos. Moito éxito con a xira e, por suposto, con a actuación aquí en Culleredo. Un saúdo. Por moitas grazas e vémonos ali.